Representantes de SATSE en Pontevedra mantiveron unha xuntanza no Concello na que expuseron a iniciativa legislativa popular que queren presentar no Congreso para que se mellore a ratio enfermeira habitante na sanidade pública. O colectivo considera que o número de profesionais é insuficiente para unha adecuada atención dos pacientes e indican que en Galicia, ademais, está por debaixo da media española. Estamos buscando apoios, obviamente, coa campaña que xa levamos un tempo traballando en ela, que é a de Iniciativa Legislativa Popular para marcar por lei o ratio enfermeira por 1000 habitantes, que agora mesmo é bastante baixo. De feito, aquí en Galicia, en xeral, temos unha media que está por debaixo da media española. En Pontevedra, concretamente, temos unhas 2600 enfermeiras cando deberíamos tener cerca de 5000 e pico. Insisten en que a mellora da ratio é unha cuestión necesaria, especialmente en rexións como a Galicia, cun acusado envellecemento da poboación. Hai que ter en conta que a Galicia é unha das poblacións que máis está envellecendo. De feito, o que se di é que en España en xeral somos o que temos a población máis lonxeva despois de Xapón. Eso é algo que é bastante importante a hora de pensar en cuidados de enfermería que vai necesitar toda esta poboación. Son pacientes que tenden a cronicidade e o que queremos, sobre todo, é que as persoas sean o máis tempo posible, o máis independentes posibles. Eso sen enfermeiras é imposible de conseguir. A recollida de sinaturas que se está a desenvolver a nivel estatal vai ben encamiñada, pero aínda non son suficientes para a presentación da iniciativa legislativa popular. A recollida de sinaturas vai ben, vamos a ver, empezamos en novembro, levamos xa máis da metade das que teníamos que recoller aquí na provincia de Pontevedra. Hai que ter en conta que isto é unha carreira de fondo, que isto é a nivel de toda España, están todos os compañeiros facendo un esforzo moi importante, porque non é fácil medio millón de firmas, bueno, realmente máis. Nos queremos todas as que poidamos para levar e ser contundentes, e levar e ali, dicir, mira, toda a población está de acordo que nos decimos que necesitamos máis enfermeiras. Para acadar o seu obxectivo están a presentar a súa reivindicación ás distintas institucións e grupos políticos, ademais da moción rexistrada no Concello para que o Pleno Municipal faga unha declaración conxunta de apoio, presentarán outra na Deputación.